Bueno, hoxe estamos aquí en Pontevedra pois, tratando de explicar a nosa posición a respecto da reforma laboral. O Bloque Nacionalista Galego oponse frontalmente á contrarreforma que está ponendo en marcha o Partido Popular. Facémolo desde logo porque vai a ser moi negativa para o conxunto de traballadores e traballadoras. Quérese decir que terá afectación nos dereitos laborais, que serán reducidos á mínima expresión, e vai a ter tamén como consecuencia inevitable a baixa salarial xeralizada, non? En ese marco, por suposto, serán as mulleres as que pagarán aínda máis as consecuencias, e no caso galego, pois tamén convén suliñar que nunha comunidade autónoma como a nosa, onde xa os salarios son máis baixos que a media, pois a súa repercusión será aínda máis importante. Pero nós tamén queremos facer unha reflexión a respecto do que supón para a economía en xeral. Eu o direi con claridade, hai moito pequeno, mediano empresario, incluso algún autónomo, que cree que lle vai a beneficiar esta reforma. Nós queremos facer a reflexión seguinte: a baixa de salarios terá como consecuencia a baixa no consumo, e iso vai a ser negativo para pequenas e medianas empresas e para autónomos, porque se isto lle xuntamos a falta de crédito, pois é evidente que a cuestión vai a camiñar nun sentido negativo. Por lo tanto, unha reforma laboral que vai a afectar negativamente aos traballadores e traballadoras e a economía en xeral e, polo tanto, a maioría social. É unha reforma laboral esta do PP que, ademais, nos fai retrotraer no tempo decenios e botar abaixo conquistas elementais dunha sociedade democrática, bueno, conseguidas ao longo dos tempos. En definitiva, o BNG oponse frontalmente a esta reforma e tratamos, naturalmente, de explicarlle á xente os nosos porqués, non? E como valora, como acolle esa noticia da convocatoria de folga xeral o mesmo día que tamén a CIGA por parte de Comisións e UGT? Bueno, a mí me parece que era unha decisión que tiñan que tomar inaplazable, polo tanto, eu a valoro positivamente. Tamén valoro positivamente que decidan sumarse xa unha convocatoria establecida para o 29 de marzo en Galiza pola CIGA, pero tamén en Euskadi polos sindicatos nacionalistas vascos. E, en segundo lugar, teño que decir que espero, ¿no?, que esa folga xeral non sexa un punto e final na oposición a estas medidas antisociais do Partido Popular, sino un punto e seguido, porque aquí necesitaremos durante moito tempo coa maioría da sociedade convencida desa necesidade de opoñernos a estas tipos de medidas, que a estas alturas non fai falta adivinala, xa é unha constatación que empeoran as condicións de vida da maioría social simplemente para que a banca acabe cobrando os seus dividendos, non? Eu creo que este non é o camiño, ese que nos pon en riba a dereita e o Partido Popular, a señora Merkel, en fin, todos estes que defenden a gran banca. O camiño ten que ser un cambio de rumbo radical en outra dirección: política a favor dos traballadores, política a favor da economía productiva e non da especulativa, política de gasto social para atender as necesidades dos máis débiles.